Que el modelo actual que prioriza o uso do vehículo privado en detrimento do transporte público. Ao fío da celebración da Semana Europea da Mobilidade, o Concello da Coruña realizou unha campaña de propaganda para intentar convencernos de que se preocupa da mobilidade, vendendo a súa proposta de PEMUS, Plan de Mobilidade Urbana Sostible, que non é máis que unha cortina de fume sen abordar os problemas reais da mobilidade da nosa comarca, acompañado de diversas actividades que rematan hoxe. Nos, a Plataforma en Defensa do Tren da Coruña e as Mariñas, consideramos que é unha vergoña que o Concello desta cidade teña o descaro de intentar convencernos de que están preocupados pola mobilidade, cando todas as políticas que realizan son totalmente contrarias a calquera medio de transporte sostible. Un exemplo disto foi a eliminación do carril bus existente na Coruña. Unha destas políticas é a relacionada co tren da proximidade e o transporte de mercadorías por ferrocarril, un medio de transporte que este concello despreza a pesar das vantaxes que podería chegar á mobilidade sostible da cidade e toda a Lisboa. O señor Negreira, dicio PP, non quere saber nada de tren de proximidades, só está interesado no AVE e na desaparición da estación de mercadorías de San Diego, como manifestou por escrito. Nesta plataforma, consideramos que é unha aberración que unha Bisbarra completa de 800.000 habitantes, cunha entrada de vehículos diarios na cidade da Coruña de máis de 150.000, non dispoña de servicio de tren de proximidade, a pesar de que as infraestructuras xa existen e non habería que realizar grandes investimentos que sí se adican ao AVE. A solución sostible que formula o alcalde da Coruña é ampliar a avenida de Alfonso Molina para que poidan entrar máis vehículos, seguir construindo máis parkings soterrados, co que queda claro que o seu plan de mobilidade sostible non é máis que un paripé para quedar ben ante a opinión pública e seguir beneficiando, como sempre, as súas empresas amigas. Non contento con esta decisión tan retrógrada, quere eliminar a estación de mercadorías de San Diego para que se incremente o transporte por estrada, con todo o que iso implica en emisión de partículas contaminantes ao medio. E mentres, dende o Goberno Central, se ultima a privatación de Renfe e Adif para dividirlas en máis empresas. Se leva a cabo unha reducción de servicios ferroviarios de 70%, que vai perjudicar moi negativamente aos traballadores do ferrocarril e os usuarios. O Concello mira para outro lado e utiliza palabras moi bonitas para vendernos o importante que é a mobilidade. Dende a Plataforma da Defensa do Tren da Coruña das Mariñas, exiximos un tren público, seguro e social. Queremos que o Concello deixe de facer paripés e se implique na defensa do tren, que faga todo o posible para que teñamos un tren de proximidade e que non intente acabar coa estación de San Diego. O tren convencional é o medio de transporte social por excelencia, que presta un servicio ao alcance de toda a sociedade, é respectuoso co medio e favorece a vertebración territorial. E é do povo, posto que fomos nós que o creou e o mantivo, e ninguén pode quitarnos o que nos pertence. Por un ferrocarril público e social, por un ferrocarril público e social.